Buf, como aquí en ningún sitio. A xente ainda é amable. Ten pouco estrés. O qué? Por aí fora é diferente. Que tal? Aquí, a por el quinto metro del día. Como non imos sentirnos ben aquí? Se aquí están as mellores praias do mundo. Se a mellor tortilla do planeta é... A da miña nai. É a da miña nai. É a da miña nai. Somos optimistas por natureza. Para nós todo é bueno. Vai calor? Bueno. Vai frío? Bueno. E a familia que tal, ben? Bueno. Somos positivos. Ademais, os galegos nunca nos trabucamos. Vas caer. Podemos ir xantar a casa e ver a familia. Gústanos ter a despensa e a neveira sempre cheas. E cando vemos nenos, aínda lle sorrimos e son ben recibidos. Somos os inventores do futbolín. Da pregunta total. Fran, que? Da traducción libre. E do Han Parking. Come na casa dos teus pais sempre que poidas. E se alguén te pon en apuros, respóndelle con outra pregunta. E se pregunta onde se xoga o mellor fútbol, responde con rotundidade. En Galicia! Temos 17.340 festas. Temos greleiras, percebeiros, temos borballo, carballo, choiva... Onde a comida é unha relixión, é un domingo sen aldea, non é un domingo. E onde a xente non é fea, é riquiña. Deámonos conta do ben que vivimos, gocemos da nosa forma de vida. ¡Vivamos como galegos!